Aí seguimos, repasando a actualidade de Santiago de Compostela e comarcas. Hoxe testemunha temos nos nosos videopodcast pois a camiseta da selección española obsoleta, porque ten só unha estrela, hai que bordarse a segunda. Imos a falar da actualidade de Santiago co presidente dos populares, con Borja Verea. Borja, moi bo día, benvido novamente a este estudio. Bo día. Que tal esa victoria? Onde o veu o partido de onte? Pois estive na planta, ali cerca da Plaza Roxa, disfrutando con amigos e con todo o ambiente que había na cidade, unha xornada histórica, que vai a quedar ademais na memoria de todo o mundo que puido disfrutar un día como onte. Houbo que esperar, Sí, pero... Ocasións houbo goles, anulados algún deles de xeito... Sí, sí, pero a sensación de superioridade era unha cousa eso tremenda, porque estamos falando de toda unha Argentina, con Messi que non vían o balón, creo que tiraron primeira vez xa na prórroga desesperada. Puxeron o gráfico e a posesión non tocaron balón tampouco, Unha victoria moi merecida, ademais ganándolle a Francia, ganándolle a Portugal, un mundial en mayúsculas, unha maravilla. Se poido disfrutar en Santiago de Compostela, Monte do Gozo, ata semifinais nas Cancelas. Onte na Praza Roxa, moitísimos afeccionados que disfrutaron, imaxes non tan bonitas de como quedou eso despois da festa e demais, pero, bueno, tamén entrou na polémica política isto das pantallas, non? Que creo que debía quedar fora da polémica política, porque é de sentido común, non? Pues, que estaba todo o país, todo Galicia, todo Santiago pendente dun partido como de onte. Simplemente había que ver as rúas como estaban, non? Con esa sensación de ilusión, de construir xuntos, de comunidade, de país. Eso é unha auténtica, como dicía antes, unha auténtica maravilla. Crear eses recordos, esas memorias colectivas. Bueno, pois nos aplaudimos dentro do primeiro minuto que puxeran unha pantalla na Plaza Roxa ou na Quintana, en sitios onde sempre se puxeron pantallas nesta cidade. Bueno, pois nada que dicir, aplaudir que o Concello final digo, isto non vai de ideoloxías, como digo, vai de sentido común, e, bueno, pois aplicaron o sentido común e puxeron as pantallas, por tanto, aplaudir, claro que sí. Ben, é certo que en moitas ocasións fan alarde o grupo actual de goberno nacionalista pois dun desapego coa Igrexa, de non participar en diferentes actos. Agora falamos, se quere, das festas do Apóstolo que están a piques de comezar. Parece ser que hoxe haberá un pregoeiro. Non comulgan co Estado español, algúns dos nacionalistas, o cal non quita que se goberne de cara a unha maioría. A maioría quería ver ese partido da selección española. Sí, bueno, aquí vamos a ir por partes, claro. Este non é un goberno que goberne para a maioría da cidade. Aí sí que eu non estou de acordo. Este é un goberno que tristemente demostrou dende o minuto 1 que goberna solo para os seus. Un goberno que entende a cidade en pequeno e tremendamente, en unha visión tremendamente ideoloxizada e reduccionista, non un goberno que goberne para todos. Eso é unha evidencia, non? Tamén a mellor hai que, bueno, pois ver a letra pequena, non? Eu dicía antes que aplaudía que houvese pantallas, pero obligados, tarde, mal e arrastra. Hai que lembrar por que hai pantallas, non porque o decidise o goberno, senón porque o decidiron os rapaces que fixeron unha enquisa nos orzamentos participativos de xuventude, sí. E arrasou, pero dun xeito tremendo, que a xente quería ver o Mundial nas rúas, non? Por tanto, imos equilibrar, non? E despois, eu non sei se a alcaldesa quería que ganara España. Eu non sei onde viu ela o partido, ou se lle gustaría que ganara España ou non lle gustaba. Bueno, pois iso é algo que se quere responder ela, non ten por que respondelo, pero se quere responder ela, que o responda. Agora ben, Santiago, a inmensa maioría dos santiagueses, onte estaban unidos, onte estaban cunha ilusión compartida, e, bueno, pois puídose disfrutar nas rúas, nas casas, coa familia, cos amigos, e, bueno, pois todo me leva a pensar que este goberno que dicíamos antes que goberna para uns poucos, pois seguramente onte nin veu o partido a alcaldesa nin quería que ganase a selección española. Sí que vemos imaxes asociadas, compartimos neste medio imaxes de lixo, de botellón, realmente hai que decirlo así, que sí, aconteceu onte, e moitas veces ocurre en diferentes momentos da nosa cidade
que vemos como esas imaxes ás veces son na contorna, pero onte no centro da capital. Imaxes que, hoxe tamén é certo, vimos un dispositivo bastante importante de empregados de Urbaser acondicionando todo, entendo, non só pola mañá, senón de madrugada. Isto non se pode atallar, señor Berea. Algo que temos que corrixir entre todos, non? Entre todos temos que acostumarmos a que, si queremos, eu quero, ademais, sempre o dixen, que a xente disfrute na rúa da nosa cidade, como se disfrutou onte, pois temos que facer todos un esforzo colectivo para evitar as imaxes que se, bueno, pois que se puideron ver agora a primeira hora da mañá, que tamén as puiden ver eu, non? Bueno, pois corrixir, mellorar, aprender, estou convencido que cun cambio de goberno ano que ven disfrutaremos moito máis todos xuntos da cidade e teremos tamén que todos xuntos corrixir este tipo de imaxes que non lle gustan a ninguén. Vostede é o candidato oficial, houve un acto importantísimo do Partido Popular non só para Santiago, celebrouse en Santiago, senón con repercusión mediática a nivel nacional, falamos diso agora, pero se vostede é alcalde, agardaría 2 días antes, parece ser que hoxe o anunciamento da persoa que vai pregoar as festas do Apóstolo, reduciría as festas do Apóstolo de 15 a 10 días, apostaría únicamente por o talento galego brillante dentro do cartel, festas do Apóstolo en riba da mesa. Sí, bueno, dixémolo en moitas ocasións, aquí ninguén vai ter ninguna dúbida de o que faríamos nós gobernando a partir do ano que ven, non? E respondendo a cada unha destas preguntas. A programación das festas, incluído o pregoeiro ou pregoeira, parece ser que vai ser pregoeiro, por lo que nos contou a concelleira Pilar Lueiro de Festas. Pregoeiro, o sea, sexo masculino, pero pouco se sabe máis. Teñen que coñecerse con tempo. E tamén Borja Verea, que se descartou, tamén, que tamén o tocaron e confirmou... Bueno, Borja Verea non, Borja Iglesias. Estaba alucinando. Casi me veño arriba e digo que sí. Borja Iglesias, disculpe. Bueno, temos o mesmo nome, non? Eso é verdade. Os dous picheleiros, sí, pero non. Sí. Borja Iglesias, que se tocou, pero que finalmente se descartou. Bueno, pois seguro que Borja Iglesias vai ter moitísimas ocasións aquí en Santiago para que o recibamos, para que o aplaudamos e para que, bueno, pois lle demos as gracias por todo o que fai. Pero o que decimos, non ten ningún sentido unha programación das festas pois que se vaya coñecendo tarde male a rastras, non? En canto á programación, nos apostamos por un equilibrio, todo talento santiagués, todo talento galego, pero tamén todo talento nacional e todo talento internacional, e unha programación que proxecte a cidade hacia fora. É unha oportunidade de que Santiago se proxecte no mundo, como xa se fixo noutras ocasións, é que non estamos inventando nada. Santiago tivo unhas festas tremendas. Sí, unhas festas está hemeroteca, espectaculares. Non se trata aquí de inventar nada, nin de dicir a xente, imos recuperar o que se facía ben. E as festas do Apóstolo, e as festas da Ascensión eran un exemplo e a envidia de todas as cidades galegas e de moitas cidades españolas, non? Bueno, pois imos a recuperar ese orgullo, imos a recuperar esa ambición e imos a poñer, bueno, pois unhas festas no mapa. É moi rápido, Álvaro. O tema do videomapping, non? Que tamén foi criticado, cuestionado. Sobre a fachada de Raxoi e non na catedral. Claro. A mí cando eu chama atención, xa se anunciaba que ia haber un videomapping, eu estaba convencido que iba a ser o videomapping que todos lembramos sobre a catedral, que era espectacular, que estaba a Praza do Obradoiro chea noite sí e noite tamén. É o que eu tiña na cabeza. Iban a utilizar a taxa turística para recuperar. Volvo a decir, non hai que inventar nada, recuperar aquel espectacular videomapping. Sí. Leo teletipo sobre sobre Raxoi. Bueno, pero claro, é que aí Bueno, é unha cuestión de aforro, non? 100.000 euros menos, algo lín. Se están recaudando 3 millóns de euros da taxa turística, que ninguén sabe onde están metendo os cartos, ou 2 millóns e pico da taxa turística, ninguén sabe onde están os cartos, están racaneando, estamos falando de 100.000 euros arriba ou abaixo para poñer a Praza do Obradoiro e a fachada barroca única no mundo, no mapa, non ten ningún sentido. Por tanto, cando me preguntaron, dixen, primeiro que non mo cría, que tiña que ver que se confirmaba. Despois, cando si se confirma, claro, é que a imaxe é que é tristemente visual. Toda a Praza do Obradoiro, de espaldas, sí, a fachada do Obradoiro. Pasou no Nadal.
Pasou no Nadal tamén, pero Nadal. cando din que pasou noutras festas porque estaba A escuras completamente Obradoiro. E cando no, que xa se fixe un videomapping sobre Raxoi noutras festas, claro, porque estaba cos andamios. Claro, pero non poden tratar a xente por tonta, vamos. Bueno, pois é un exemplo máis desa falta de ambición e desas festas en pequeno. Festas do Apóstolo, que, como digo, estaremos agardando. Parece ser que hoxe, dito outro día, que coincidíamos na Festa do Escalo, 50 anos de historia en Chaián, a medio camiño entre Trazo e Santiago, Pilar Lueiro, a este medio, a este servidor, dixo que hoxe sería Goretti San Martín a que anuncie a persoa que vai pregoar as festas. Será un home, poucos máis datos. Unha programación que merma de 15 de días, din buscando a calidade, e que se queda fora por primeira vez en 48 anos o Campeonato da Chave, con todo o simbolismo que significa ter a chave dentro dunha programación das festas do Apóstolo, todo o que significa. Quedou fora. Ademais teño moi boa relación cos xogadores de chave, non? Porque, bueno, levo xa anos compartindo un momento con eles. E a verdade é que non se entende tampouco, porque algo tan sinxelo como se acortas tan sinxelo, ti acortas os prazos das festas, sabes que tes o fin de semana primeiro o torneo de chave e ninguén pega unha chamada, mira, que quedades fora, queredes entrar a mitad de... É algo tan sinxelo como estar un pouquiño pendente, non? Ter un pouquiño de empatía, de sensibilidade. O outro exemplo, xa que non estaban as orquestas, pois poñer o do torneo de chave abaixo, que tamén pois é unha maneira de proxectar un xogo tradicional fora da cidade a todos os turistas e moitos santiagueses que non coñecen que poderían ver o campeonato. Con Borja Verea de alcalde, habería nas festas do Apóstolo, quizáis na ascensión, quizáis as ascensións son máis picheleiras, as do Apóstolo son máis internacionais, por decirlo de algún xeito. Seguiría coa mesma dinámica dos espazos públicos dedicados ao ocio, ás actuacións? Podería ampliarse, podería haber actuacións en espazos como Monte do Gozo, moitos din que desaproveitado, podería incorporarse concertos incluso de pago, pero de artistas de renome, sendo vostede alcalde, esa ambición cultural? Sen dúbida, ¿Sí? Sen dúbida, falábamos antes de que isto xa estaba inventado. Moitísimos dos grandes concertos que tivemos nas festas do Apóstolo, incluso o Vero Boquete. Incluso Vero Boquete, pero sin irse aos grandes aforos, está o Son do Camiño, está Gozo Fest, que teñen unha programación potente, e poderíase recuperar para algún artista puntual. Pero indo incluso aos xa existentes, dicíamos antes de non inventar nada, de que xa estaba todo inventado. Pois moitos dos grandes concertos que moitos vivimos, tanto no Obradoiro como na Quintana, algúns eran gratuitos e outros había que pagar unha pequena cantidade e non pasaba absolutamente nada. Claro que se pode recuperar ese formato se a cambio... Bueno, pues consigues esa proxección, consigues esa ambición, consigues ese orgullo picheleiro, e non pasaba nada. Facíase, había gratuitos, había algúns que había que pagar unha pequena cantidade. Claro que recuperaremos ese modelo que leva xa moitos anos sen existir, e aí están as consecuencias desa perda progresiva do noso cartel das festas. É outra cor política, pero o que acontece en Vigo con Castrelos, concertos de renome a nivel gratuito, habería espazo de construcción dun Castrelos no Monte do Gozo, moitas veces esquecido, incluso sin cafeterías, non abren, a condicionar para ter un novo espazo cultural, semellante ou parecido ou máis ambicioso do que temos, porque pasa de aforos relativamente escuetos a aforos llamativamente grandes. Faría falta un aforo intermedio en Santiago. Pero é que temos o mellor espazo para concertos de Galicia, que o Monte do Gozo, que non ten ningunha nada que envexar a ningunha outra cidade, que se pode axustar ou panelar para espazos medios, pequenos ou amplos, porque é irrepetible o monte dese anfiteatro tremendo onde caben decenas de miles de persoas e tamén caben 100. Eso sería un pouco de... Xa temos un Castrelos. Temos o mellor de toda Galicia. Agora falta unha programación que, como ben dís, únicamente parece que está pensada para os eventos moi masivos, non? Claro que ten capacidade de axuste e de facer ese tipo de actuacións. Respondendo exactamente a pregunta que como a plantexabas, Álvaro, podería Santiago como Vigo, podería Santiago... Como non vai a poder?
Como non vai a poder? Hai que quitar xa esa resignación, ese complexo de que outros poden e nos non podemos, non? Moitas das propostas que estamos lanzando non son propostas que eu pola mañá levanto e me digo, veña, vamos a facer esta proposta, non? Estamos facendo vixiancia competitiva ou analizar que está funcionando ben noutras cidades para intentar traelo aquí, porque parece que vivimos con ese complexo, non? É que Vigo tal, é que non, podemos facelo e debemos facelo moito mellor, non? Vostede foi elexido, xa o sabíamos, xa, bueno, tiñamos a constancia, pero xa de un xeito oficial, xa vostede o candidato do Partido Popular á alcaldía de Santiago de Compostela nos comicios que falta cada vez menos en Santiago de Compostela. Sempre o di que vostede ten que gañar por maioría se quere gobernar. Non hai a priori pactos, a priori, insisto, que confíen unha maioría, vostede vai a pola maioría. Feijóo, presidente nacional do Partido Popular, no evento que tivo este sábado lugar na Cidade da Cultura, coa presentación non só dos candidatos ás alcaldías galegas, candidatos de toda España, das capitais, o poñía como exemplo do traballo fiscalizador, do traballo de ocupar o seu lugar na oposición de momento. Confía non só Feijóo, senón tamén o equipo galego en que vostede vai ser o próximo alcalde. Dixo vostede tamén que como compostelán non hai nada que lle faga máis ilusión. Non, e seguro que a inmensa maioría dos que nos están escoitando son santiagueses e comparten, non? Que maior ilusión para un compostelán, para un santiagués que ser alcalde de Santiago. Díxenos sempre, do primeiro minuto, non? Tiña responsabilidades pois na Xunta de Galicia e deixeino todo co obxectivo de conseguir esa maioría absoluta para poder gobernar e transformar a cidade, non? E, bueno, puximos hacia ese camiño, un camiño onde vai haber únicamente dúas opcións. A opción de abrir unha nova etapa, que é a que representamos nós, un cambio tranquilo, un cambio solvente, un cambio con ambición para construir un Santiago que funcione. E hai outra opción, que son BNG, Partido Socialista, non adscritos, Compostela Aberta, que bueno, pois será un goberno do BNG con tenientes de alcalde, de Partido Socialista, de non adscritas e de Compostela Aberta. O mesmo espazo político que leva gobernando a cidade os últimos anos. Non, esas son as dúas únicas opcións que vai haber dentro duns poucos meses en as que, bueno, pois estamos concentrando toda a nosa enerxía, toda a nosa ilusión para que, bueno, pois unha inmensa maioría dos santiagueses queiran, como a nós, abrir esa nova etapa na cidade. Vai restar votos Mercedes Rosón ao Partido Popular en Santiago? Eu non penso no que van a facer os demais, non? A Mercedes Rosón e os non adscritos é unha fractura do Partido Socialista. É un Partido Socialista dividido en dous, non? E, polo tanto, pues, xogan a partida de ser tenientes alcaldes do BNG, e que non hai unha realidade numérica, non hai moito que discutir. Polo tanto, eu teño todo o respeto do mundo á candidata do BNG, ao candidato do Partido Socialista, a candidata de non adscritos de Compostela Aberta. A partir de aí, desexolles toda a sorte do mundo, pero hai unha evidencia que ninguén pode negar. Dúas opcións: abrir unha nova etapa, que representamos nós, ou a mesma parálise dun BNG cos tenentes alcaldes de Partido Socialista. A opinión que ten de Goretti San Martín a coñecemos a diario, cas súas explicacións, cas súa fiscalización, cas súas notas de prensa, cas súas entrevistas, cas súas intervencións, tamén de Compostela Aberta, no contexto de grupo de goberno, tamén dos socialistas, dende esa perspectiva distinta que ten na oposición, pero o delegado do goberno actual é o candidato dos socialistas. Ten contacto con él? O coñece persoalmente? Ten algunha opinión do candidato socialista? Tiño contacto institucional. Lógico e normal, non? Ele é delegado do goberno de Pedro Sánchez aquí en Galicia, e, polo tanto, pois hai esa relación en actos dun xeito educado como co resto de candidatos. Acabo de decir que eu respeto profundamente a candidata do BNG, a candidata do Partido Socialista, a candidata de non adscritos, a candidata de Compostela Aberta, e desexolles toda a sorte do mundo, non? Pero, bueno, eles xogan por manter ese espazo político, esa alcaldía do BNG con diferentes tenientes de alcaldía, e nós, bueno, temos un proxecto moito máis ambicioso de abrir unha nova etapa de cambio tranquilo e solvente aquí en Santiago. Con este escenario de que todos os que concurren, que acaba de nomear, teñan representación, pero se o Partido Popular volve a repetir ser a forza máis votada, esta xa é a última porque ten un acto agora ás 12:30, ten que marchar, fará conversacións
con estas forzas para buscar unha maioría? Bueno, Ainda entendendo pola Sí, súa sí, análise de que pode estar complicado? Hai unha realidade, non? As eleccións son 4 ou 5 contra min. Acabo de explicalo e ninguén pode duvidar esta realidade electoral que hai aquí en Santiago. A partir de aí, se eu non consigo ese 45% dos votos ou que cada un dos dous santiagueses que vayan a votar confíen en min, dende o minuto 1 intentarei ser alcalde chegando a acordo cos demais e coa legitimidade de ter a inmensa maioría de votos. Xa o fixen no 23. O día seguinte de ganar as eleccións, pedinlle ao Partido Socialista que me deixara gobernar, como deixou o Partido Popular gobernar en Vitoria, capital do País Vasco, e gobernar en Barcelona, capital de Cataluña, ao Partido Socialista a cambio de nada. O Partido Socialista decidiu que eu, con a inmensa maioría de votos nesta cidade, non me permitiu, non me tiña ni que votar a favor, simplemente deixarme gobernar, e dixo que non o facía, que prefería ao BNG de Goretti San Martín. Bueno, pois eu vou a seguir sendo coherente con que dixen no minuto 1. Non me responda, xa marcha. Sí, A sí. escisión do Partido Socialista pensa que eses dous bandos poden conformar un grupo de goberno? Non ascritas e PSOE acompañando o BNG? Pode haber algún tipo de contacto con algunha destas forzas que sexa máis rentable para os favores do Partido Popular? Se entendíme a pregunta, non teño ningunha dúbida que son eu contra 4 ou 5. Eses 4 ou 5 vanse xuntar para que siga gobernando o BNG e repartirse as concellerías, as tenientes de alcaldía entre eles. Estou convencido de que non van a tardar ni medio minuto. O que non quita que eu intente, dende a miña legitimidade, que algún deles me permita gobernar. Perfecto. Borja Verea, graciñas por vir. Un placer estar aquí sempre. De momento vacacións nada, non? Por ahora nada, por ahora nada. Pois nada, pois vémonos pronto, seguramente. Graciñas. Un saúdo aos ointes. Borja Verea, presidente dos Populares de Santiago de Compostela, e xa o poñía eu tamén de pregoeiro.